Comezamos a sesión e antes comentar que... Pois, moitas gracias, señor presidente. Bos días, señor Rueda. Despois, a través dos concellos. Esta é a realidade. A primeira mérito seu, a segunda, como sabe, é no Fogar, conocido como SAF, que forma parte do eido no campo da política social do Estado e a propia Xunta de Galicia. A metade de 21 euros son 10 euros e medio. Por Europa, polo mundo e pola política medioambiental. Pero, bueno, a culpa é, evidentemente. E digo, oiga, neste mundo da tributación fiscal non quere ou non pode, para iso, nesa recaudación dese imposto, cando se quitaron a cesión que a teñen agora, prevén para rentas máis altas. Pero iso non o fai, non. Iso non o fai. A evolucionando a cuestión. Porque durante 16 anos do goberno do Partido Popular non hubo que darlle os cotres. Vostede fai a política diferente. A do xerife non. Quita os cotres. Pregunta de doña Ana Pontón Montelo, portavoz do Grupo Parlamentario do... O 41% do orzamento. E así... Sabe canto aumentaron as transferencias directas de asuntos aos concellos nestes anos? O orzamento de asunto un 25%, as transferencias aos concellos un 38%. Sabe canto foron solo este ano? 612 millóns, un 6% máis que no ano 2023. 6.386 millóns dentro do ano 2009. Sabe canto aumentou o Fondo de Cooperación Local este ano? Que xa estaba en cifras récords o ano pasado. 14 millóns de euros. Queres los máis concretos? Plan para construir e reformar centros municipais para maiores, 18,5 millóns de euros este ano. 34 millóns para a creación de 900 novas prazas en escolas infantís municipais, 8,5 millóns anuais para axudar os concellos a pagar as guarderías infantís. Unidades de atención temperá, importantísimas, se multiplicou por 13 o gasto da Xunta hacia os concellos dentro do ano 2009. 100 millóns da Xunta de Galicia para mellorar a xestión turística, para rehabilitar os barrios, para xestionar os residuos. 1.100 millóns de euros nunha competencia municipal, que é a depuración, o saneamento. Onte mesmo acordaba coa alcaldesa de Lugo. 300 millóns en costes de servicios de emerxencia, en material. 130 millóns no SAF, no Servicio de Asistencia ao Fogar. E lle digo, é necesario volver a aumentalo. Por lo tanto, señor Besteiro, mire, oxalá, e termino xa, señor presidente, remato, oxalá a relación do Goberno de España coa Xunta fora a mesma que ten a Xunta cos concellos, de todas as cores políticas. Sabe por que non é así? Porque non somos libres, non temos hipotecas, non temos que darlle os de sempre a maior cantidad e as migallas para os demais. E si isto é así, señor Besteiro. Sentido institucional, responsabilidade. Tratar, non se preocupe, imos tratar a todos os concellos con respeto, con lealdade e con cooperación, porque para maltratar especialmente os seus, para eso ninguén mellor que vostede. Mire, vou dicir unha cousa, mentras as súas prioridades cesan a independencia de Galicia, o monolingüismo, a imposición ideolóxica, todo iso, eu digo que as nosas prioridades serán en materia de vivenda cumprir os compromisos que a xente ceda e darlle oportunidades a xente para independizarse e axudar os que máis lles costa ter unha vivenda. Esa é a diferencia de prioridades e me alegro moitísimo que nesta pregunta queden claras. Moitas gracias. Quere falar en serio de vivenda? Eu falo. Pero falo con cifras. Da Xunta de Galicia, 163 familias dentro do ano 2009 axudadas a ter unha vivenda gracias á Xunta. 2.403 executadas directamente ou construídas ou rehabilitacións feitas con cartos da Xunta de Galicia. Ya subimos a casi 5.000 si metemos outros procesos que tamén son de adxudicación de vivenda pública. Axudas ao alugueiro, 31 millóns de euros, 7.500 persoas beneficiadas. Medidas para frear os desafizamentos, vostede deso non falou, mas da igual, de independencia si falou moito o fin de semana, como lle digo. 4.500 persoas en riscos de exclusión axudadas pola Xunta de Galicia. Persoas mozas que queren acceder a unha hipoteca que non poden por ese 20% de aval. Máis de 100 persoas axudadas na última edición destas bolsas que sacou a Xunta de Galicia. 7,5 millóns de euros para a compra de vivenda, tanto protexida como en cascos históricos ou en concellos pequenos. Estas son as realidades, señora Pontón. Remate, por favor. Rebaixas fiscais, remato xa, señor presidente, rebaixas fiscais que permitiron aos galegos nos últimos anos aforrarse máis de 400 millóns de euros para poder hacer unha vivenda. E, por suposto, a política de vivenda absolutamente
absolutamente prioritaria. Acabamos de crear unha Consellería de Vivenda específica. Esta conselleira xa conseguiu, coa colaboración de toda a Xunta de Galicia, Goberno Solidario, que non discute, que non perde o tempo no que perden vostedes, por eso gobernamos, cada vez que preguntamos aos galegos, conseguimos xa ter en execución 400 vivendas en 100 días. Imos para as 4.000. Vostede esta legislatura, xa non sei as outras, pero esta legislatura vai estar aquí. Por lo tanto, poderemos fiscalizar esas cifras. Eso sí, lle pido un pouco de rigor.